Falábase galego na Coruña ou afectouche directamente a... Tengo el intérprete, como yo No, mamá. hablo inglés, ella me habla español. Mamá, te dice si en Coruña se falaba galego. Como? Si se falaba galego na Coruña. Na Coruña se falaba galego, na Coruña non, no centro non. É que a Coruña era o centro. Era na Silva, en Bens, galego, trafullado. Pero a mí tamén mo quitaron Franco, foi o primeiro que quitou. Naceu en Ferrol, moi cabrón, con todos os hermanos. Iba a decir con todos os respetos. O hermano era o que iba na... O hermano non era de dereitas como ele. Bueno, ele era un tipo así, cajallón, e foi a guerra de África, pegou 4 tiros e saliron ben e xa nombraron general. Pero bueno, despois a muller de Franco dicen que eu non a conocí. Bueno, esa historia non entramos, mamá, non. Era unha chica de bien. Tiña unha nena que nin lla fixo Franco. A nena non sabemos de onde veio. Mamá, estabas ti con eles na cama. Era o que quería él, despois era o que quería él. Comíamos o que quería él e jodíamos cando quería él. Explica eso. Na máis. Maruxa, explica eso. Que pasaba en Semana Santa? Que estes rapaces xur que non o entenden. Mira, en Semana Santa había a bula. A burla lle chamaba meu nome. Podías comer o que quixeras, pero se non podías comer carne de cerdo. Non, nin de terneira. Ni de Non se terneira. podía comer carne. Non, potaje. É que che decía, abuelo, Maruja, pajache la burla. Sí, A burla era la bula. Eu La botaba bula. un coxinho mío de cerdo, Facían o potasio. rabiño que me encanta, o rabo de cerdo e tal. Eu facía o potasio rico. E meu pai dicía, Maruja, que é pajacha a bula. É bula pajar, papá, tamén a pajan, eles se comen. Eu a pajé como, eles a pajan, tamén comen. Pagando a bula, podías comela. Pero Si non pagabas la pagaba bula era una cosa que vendían ellos, vaya. Claro. Y si ibas y comprabas una hoja con la bula, podías comer carne. Carne, sí, é Pero a si bula. no podías comer carne. No, Entonces no, mi abuelo, el porque non padre, pagaba le la decía, bula. Maruja, pajache la burla, la burla. De broma. Y decía, sí, papá, sí, ya pajé. Non te preocupes. Pero meu pai mo dicía, porque De te... burla, sí. Bueno, ten moitas cousas Muchas que anécdotas. ahora se me olvidan tamén a min do tinteiro, Algo máis? porque son moitos anos. A ver, mamá, Comida, espera. o sea, sabemos que non había moita comida porque estaba racionada. E como eran en plan as cartillas de racionamento? La intérprete. Mamá, las cartillas de racionamiento, ¿cómo era? Mira, do racionamento, por exemplo, nos éramos 4, eran 4 raciones. Se daban pos 4, cuarto kilo de arroz, cuarto kilo de azúcar, café non o vías. Ajo Se daban biche unha... Mamá, ajo biche leite. Vías ajo biche leite. Auja biche leite. Ai, espera, ajo biche leite non nos la daba A facíades vos na casa. A comprábamos nós. A facíades vos na casa. Claro. Mira, claro, Que? na Silva había matrimonios, había vacas, había pareja, o sea, familias que tiñan vacas. En Cárces había 3, na Silva había 2, 3 tamén. E cando paría unha vaca había leite, toda a miña nai, como algunha máis, comprábamos un litriño de leite, porque non se podía. Un litro de leite. Sí, un Xa medio. íbamos a que paría a vaca, íbamos a comprar. Pero o leite non chegaba pos 4, porque un litro de leite... Pero cando era des 4, mamá? Ajo biche leite. Cando era des 4? Estás falando de 4, era des 8 irmás, tua nai e teu pai. No, muller, meus Aí estás irmás- falando de nosos tempos xa. Pero, claro... Ah, de cando nós éramos nenos. No, dos vosos tempos, non estou falando dos de miña nai. Pero meus irmáns xa traballaban, xa... Ajo biche leite. A dous xa estaban casados. Mamá, ajo biche leite, Ajo recordo biche eu. leite. Eu tamén. Pero non eras ti, 4 éramos cando éramos nós os Tamén, dous. ago biche Papá e leite. ti. O leite, un litro de leite, medio litro ou máis de agua. E unha hariña de sal, porque estaba rico co azúcar, non. A mí me gustaba máis co sal que co azúcar. E botar un litro de leite, tienes que facer 2 litros. Pois outro litro de agua, biche leite. Claro. O sea, había que dicir leite, biche agua. Non, pero é agua, biche Biche leite. leite, porque levaba máis ajo que leite. Levaba máis ajo. Nos dicías ajo biche Eran leite. as sopas que desayunábamos. E había casas que non as desayunaban,
porque había que encender o fuego. E ainda non había para encender o fuego. Ou como é. Pero mira, miña nena daquela, por exemplo, miña nai ganaba un peso diario, era cigarrera, era un peso de plata, diario. 15 pesos cobraba por quincena. Moi ben, pero éramos 8 irmás. Había que comer e vestir. E fomos moi ben criados. A panadeira, nos baixábamos a venela para a escola, para a Codiseira, e a panadeira tiña o forno frente. E cando vía baixar os fillos de Elvira, que éramos nós, e dicía, sempre me dixo a min, sempre me puñía na porta a vernos baixar. Baixaba de estar coloradinhos. E os outros baixaban con un trozo de pan na man, que era o que desayunaban. Pero non foi, porque miña nai co pan receso do día anterior, que xa compraba un bolo grande de 2 kilos en Maruja, nos deixaba as sopas feitas encima da mesa. Cada un que se levantaba para a escoliña, collía as sopiñas para a taza, e o ajo de leite encima da cociña, e co cucharonciño, e desayunábamos gente. E a Maruja do forno lle daba justo vernos baixar coloradinhos, aqueles, e os outros con aquel cachiño de pan. E cando non vos deixaban... Eu vía baixar. E cando non vos deixaban ir a comer, os comedores? Ai, o comedor... Na casa do pueblo, Onde estaba? na Fonte Nova, que ainda existe agora, creo, como era. A casa. Lle chamaban a casa do pueblo. Os falangistas puxeron un comedor de falange para os niños de la Silva, que pasaban hambre. Todos os nenos da Silva foron a comer lentejas, todo o que fora, menos miña irmã Mirita e eu. Os outros eran maiores. E dicílles, miña nai, así que me estades matando a uns fillos e me queredes dar de comer a outros. E hablar as miñas fillas non máis. E non fomos. E viñan todos de volta con un cachiño de pan, ainda na man, de comer lentejas, fabada, que estaban macarrús, pero nós non fomos. As dúas nenas da Silva que non fomos a comer aos comedores de falange. Fíjate, se eu me dan 1.000.000 de euros, que non os quero. Ahora non, muller, para que? Para deixánolos a nós, mamá. Non, porque nos daban a min. E se vos dan a min, a vos dicían, non, pero non os quero. Vos lo digo de corazón, non os quero. Porque eu vivo ben. Hoxe, para vivir, non necesito nin 1.000.000 nin 2 euros. Traballei moitos anos no muelle, traballei 5 na fábrica de telares, en tintes e acabados textiles, me casei, deixei, e despois, cando tuve a esta con 3 meses, tuve que ir a traballar ao muelle. Traballaba a miña sogra, meu sogro, meu home, eu fun tamén. De primeiro fun vender pescado ao Calexón de Palleiro, 8 anos. Era unha plaza que había en Santa Lucía. Na plaza, unha plaza que había... Chamaban o Calexón de Palleiro. E despois, cando morreu o meu home, xa antes de morrer o meu home, fun a traballar aos camións no muelle. Un de Finisterre, outro de... Bueno, pero eso elas non entenden. Bueno, todo. Eu os descargaba, e cargaba as caixas, bateaba e traballei como unha puta zorra. Bueno, Sí, para iso sí que fui puta zorra.